Ben, imos dar comezo a sesión do Pleno da Corporación, pleno ordinario correspondente ao mes de febreiro. O primeiro punto do orden do día sería a aprobación da acta 1/2018 do pleno que se celebrou o 25 de xaneiro. Tendes algo que engadir a acta? Se non pasamos directamente a votación. Agora van teledirixidas. Ben, pois pasamos. Votos a favor da acta. Quedaría aprobada a videoacta, non? Sería neste caso. Moi ben. Pasamos ao segundo punto, que sería dar conta de resolucións da Alcaldía e actas da Xunta de Goberno. Que son as actas das dúas xuntas extraordinaria e ordinaria do 15 de 1, 29 de 1 e resolucións do 1 ao 67 de resolucións do libro de resolucións de Alcaldía. Tamén se dá conta xa no punto 3 do informe de seguimento do Plan de Axuste 2012-2022 relativo ao cuarto trimestre do ano 2017. E pasaríamos ao que é o cuarto punto do orden do día, que xa é con elementos de debate, que son a adhesión ao protocolo xeral de actuación entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias para fomentar a implantación e fixación de empresas en Galicia mediante a creación da iniciativa Concellos Doing Business. En inglés, unha traducción máis ou menos así sería facendo negocio, ou facendo negocios, esta iniciativa. Se quere explicar someramente o Concello de Facenda o que se tratou na comisión. Bueno, na comisión o que se explicou é que a proposta que traemos ahora é de adherirnos ao convenio. Digamos, isto é a primeira parte do noso compromiso, porque a segunda parte sería as modificacións fiscais. Este é un convenio que se aprobou a finais do ano pasado, é un convenio que nos ámbitos municipais está extendido, é de coñecemento, e que o que pretende, como decía o señor alcalde, é axudar na implantación de empresas e creación de novo emprego a través de incentivos fiscais. No que nos afecta a nós, no que afecta ao Concello, eses incentivos fiscais afectarían a 3 impostos: IBI, ICIO e IAE, e supoñería bonificacións de hasta o 95% en función da creación de emprego. Despois tamén o convenio tamén pide que se asilicen os trámites, cando se trata de os trámites administrativos, cando se trata, de obra, de apertura de novos establecementos, etc. Tamén o convenio propón a asilización da posta a disposición de terreos. No noso caso non podemos, nós non temos terreos de clasificación industrial de propiedade municipal, sino que é da fundación ou da asociación entre o Estado e a Xunta, e basicamente nós o que acordamos agora é que nos comprometemos con levar adiante o convenio. O convenio o que supoñería os compromisos da Consellería ou da Xunta é que aqueles concellos que estén adheridos ao convenio, a este convenio, eses concellos terán unha discriminación positiva nas subvencións relacionadas con fomento de emprego e coa implantación industrial. É o compromiso básico que nos afecta a nós, que adquire a Xunta de Galicia.
En todo caso, e como reflexión un pouco da comisión e como reflexión tamén que se trasladan sobre todo desde os servizos de tesourería, é que o Concello vai facer un esforzo, é dicir, o Concello vai deixar de percibir uns ingresos polos conceptos de ICIO, é dicir, de construción, de IBI, de impostos de contribución e tamén de IAE. Vai deixar de percibir, entón parece razonable que o Concello tamén demande a estas iniciativas que as contrapartidas sexan efectivamente sólidas, non? Que a creación de emprego sexa unha creación de emprego de calidade e sostida, é dicir, crear emprego de xeito sostido e, digamos, comprometernos todos, comprometerse o Concello sacrificándose de alguna maneira no que é os ingresos, pero comprometerse tamén as entidades privadas que poñen que poñen en marcha iniciativas industriais e que van ter estes beneficios fiscais. E nada, de todas maneiras, ora o que facemos é a adhesión, o compromiso de adherirnos ao convenio. Nun pleno posterior xa teremos que vir cas modificacións das ordenanzas de xeito concreto. As modificacións das ordenanzas e todo o procedimento que teñen que seguir as empresas e o propio Concello para o seguimento do propio convenio. E nada máis, eu creo que isto é o que... De acordo, ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Bueno, o convenio ten un nome peculiar. Ten un nome peculiar. Vamos a ver, este convenio no pequeno preámbulo que se fai aí, bueno, ainda que non o dixera, pero bueno, xa o din, ven a ser unha das patas daquela chamada lei de fomento de iniciativas emprendedoras que nós non víamos con bons ollos, porque o modelo económico que propoñemos é outro. Plasmase moi ben a contraposición, o que se chamaban fomento de iniciativas emprendedoras, nós chamámoslle lei da depredación. Vamos a ver, con frecuencia acúsasenos a nós de ideologizar os problemas e, cando se nos di eso, vénsenos a decir a vosa ideoloxía impide vos ver a realidade. Bueno, pois ben, nós facemos unha acusación clara de que este é unha proposta ideolóxica que oculta a realidade. A realidade do país é unha realidade onde o 80% do emprego é creado por autónomos e microempresas. E, sin embargo, pois estamos fomentando a implantación de outro tipo de empresas que non sabemos moi ben cales, e estámoslo fomentando pois con uns incentivos no IBI, no IAE, no ICIO, en todo. É dicir, se nós facemos isto, nós en relación con esas empresas as que eximimos de todo eso e que se sitúan no polígono, nós temos unhas obrigas con eles, de carácter administrativo, pero tamén de servicios, de iluminación, de limpeza, desto, e resulta que non quitamos, se a proposta é esta, o que debería facerse era xestionar todo de xeito centralizado. É dicir, bueno, moi ben, hai un polígono industrial en Rianxo, hai outro en Covelo, hai outro no Grove, outro tal, pero isto todo xestionase centralizado, tal, préstanse os servicios tamén de xeito centralizado, ocupámonos nós de prestar os servicios e tal, pero non, pois os servicios temos que prestar o Concello. Entonces, aparte de que é este camiño levámoslo recorrendo 40 anos. Este camiño levámoslo recorrendo 40 anos. Baixa de tasas de cotización, incentivos a non sei que, tal. E o traballo é cada día máis precario e de peor calidad. Entonces,
Bueno, pues creemos que non ten moito sentido. Despois o que aparece aquí, efectivamente, aí habrá un convenio e dirá máis cousas, pero o que aparece aquí é completamente leonino. O sea, aparecen as obligacións que nos temos, pero a modo de contrapartida, o único que se nos dá é unha especie de chantaxe, porque claro, di o concelleiro, non é que vamos a ter, os que asinen van a ter unha discriminación positiva, pero ou facemos a outra lectura, e se non asinades ides a ter unha discriminación negativa, é unha especie de chantaxe. Entonces, nós efectivamente creemos que hai empresas que necesitan todos estes incentivos, además no seu grau máximo, e hai algunha que non necesitará nada de todo isto. Imaginemos que se ven a colocar aquí ao polígono unha filial de Apple, e nosotros temos que, por lei, porque suscribimos este convenio, temos que dar todas estas facilidades. Carece sentido. Bueno, nós ímolo así, tal como está plantexado, nós temos que votar en contra. Voceira do PSOE. Nos entendemos a trascendencia que Antón lle dá, pero, bueno, neste momento é a proposta que se che presenta. Realmente nos temos que mirar que haxa iniciativas, algo que che favoreza a que Rianxo sea un sitio atractivo para que as empresas se podan vir para Rianxo, que supoña un fomento, unha fixación de emprego, porque nos parece que sexa como sexa, supoño que haberá que pedirlle dende a xente que os sufre pois outras medidas para apoio de, como decimos, das pequenas e medianas empresas, incluso máis para os autónomos, pero parecenos que, bueno, que nos parece que debemos de adherirnos, porque se a xente ten traballo as cousas veas menos negras. Entonces, hai que aproveitar os tantos que se nos presenten, nada máis. Partido Popular. Hola. Bueno, este proxecto xurde porque en Galicia estánse perdendo empresas, están fuxindo empresas. Nós, evidentemente, vamos a apoiar, porque, bueno, o que busca é simplificar trámites administrativos, facilitar o solo industrial, ofrecer máis incentivos fiscais para que as empresas, bueno, estén en Galicia e non se vayan. Decía o voceiro de Rianxo en Común que non están enfocados nin a microempresas nin a autónomos, que era o principal fonte de traballo deste país. Eu tuve a gran suerte de traballar con moitísimas microempresas, que a verdade gusta, por eso digo que tuve suerte, e podo asegurar de que moitas empresas chegaron a pymes, de feito agora traballo nunha dela, gracias a axudas do IGAPE e a este tipo de convenios. Podo asegurar, eu traballo no polígono do Tambre, conozo grandes empresas que tuveron nunha situación de quiebra, que donde os seus accionistas non cobraron moitos meses para poderlle pagar os seus empleados, e subimino eu, co cual este tipo, bueno, sobre todo no ano 2012, que foi cando peor vin cando estaba xusto traballando as empresas, este convenio vai afectar a moitísimas empresas e vai ser moi ben recibido. Esperemos que axude o polígono, en este caso de Rianxo, ojalá tuéramos a suerte de que unha filial de Apple quixera vir para o polígono de Rianxo, ojalá. Mais nada, moitas gracias. Ben, evidentemente nos, desde o Grupo de Goberno, vais a apoiar este proxecto, senón tampouco se traería de alguma maneira a sinatura, mas somos conscientes de que hai unha desproporción enorme entre o que o Concello vai deixar de percibir e o que realmente pon sobre a mesa a Xunta. É evidente da lectura que, basicamente, efectivamente, nós estamos renunciando a miles de euros cada vez que se instale un proxecto empresarial, porque llevamos bonificar a contribución durante 3 anos, imoslle rebaixar o que teria que pagar de imposto de construcións, que unha vez que se solicita a licencia antes de darlla, vamos renunciar a miles de euros de cada posto que se poida xenerar,
e tamén o que é o IAES, é unha empresa de gran facturación, tamén renunciamos durante 3 anos. Facemos de alguma maneira pensando que todo iso ao cabo de 3 anos redundará en que esa empresa pagará a contribución, que esa empresa deixará de estar bonificada e manterá os postos de traballo. Evidentemente teremos que facer unha ordenanza que non sexa unha ordenanza que permita facer empresas fantasmas para disfrutar da subvención ou da rebaixa e que de repente pois enseguida marche, pero botamos en falta, e así tamén tuve en ocasión de cada vez que puiden asistir a algún foro onde se falaba deste Doing Business e incluso expresarlle a Consellería directamente, o Conselleiro de Industria, a desproporción entre o que poñen os concellos e o que a Xunta pon isto, por non poñer, nin sequera pon un dos elementos que é fundamental e onde está a explicación de que moitas empresas marchen para Portugal, que é o abaratamento do solo. Neste Doing Business, neste de crear negocios, non hai ningunha medida que fala de poñer o chan industrial de Rianxo máis económico. Esa non está. Claro, a excusa é que como é de Madrid, é unha empresa que é participada polo Ministerio, pero tamén se podería desde aquí reclamar que ese chan industrial, que hoxe está a 70, 50, 90 euros, pois que tuvera unha rebaixa tan sustancial e que igual que nós renunciamos a cobrar unhas cantidades de miles de euros, pois que tamén a Xunta e o Ministerio deixase de cobrar a parte correspondente ao chan. Digamos, para que fora un pouco un convenio equilibrado, porque neste momento é absolutamente desequilibrado este convenio. Por un lado, renunciamos, Concello, a miles de euros que nunca nos sobran, e por outro lado a Xunta nos di, bueno, vamos vos bonificar dunha subvención que evidentemente temos dereito, todo o dereito do mundo a solicitala e que, de alguma maneira, se non se non estamos adheridos, pois ainda por riba, ese 20% que se conta, xa temos dificultades ás veces de acceder ás subvencións competitivas, pois se ainda por riba nos racanean o 20%, que é o que estiman que vai estar en xogo cada vez que teñamos unha solicitude de subvención, pois ainda o teríamos bastante peor. E é ese escenario que defendiu como chantaxe con esa palabra o voceiro de Rianxo Común, é que de alguma maneira aseméllase o que é a realidade. De todos os xeitos, sí que tamén a parte un pouco positiva, axudar a crear ese clima, esperemos, non é só para o polígono, é tamén para o comercio local, é tamén para facer empresas ou tamén para realizar actuacións en baixos de Rianxo, intentar sumarnos de algún xeito a esa onda e explorar durante estes 3 anos se esta vía de bonificación por parte dos concellos é correcta ou non é correcta. E, sobre todo, agardar que sexan proxectos reais e consolidados e que permitan os 3 anos e, de alguma maneira, incorporarse o que é o mecanismo contributivo do concello. Un xa é regalado, que o imposto de construcción xa non se recupera, ou se paga ao principio, xa non se volve a pagar, entón xa é unha renuncia sustanciosa. Bueno, intentar que ese clima sexa positivo, pero desde logo eu creo que se se fala de chantaxe é unha palabra que é a caída, porque hai unha desproporción brutal entre os miles de euros. Se poñer un exemplo, unha empresa de 100 traballadores, pois estaríamos falando de entre IBI e IAE, pois estaríamos igual falando de 100 e pico mil euros de contribución, imposto de construcións e incluso IAE que terían que pagar. E nos estamos renunciando prácticamente a totalidade de cobrar eses 100 e pico mil euros. E, sin embargo, vai ter que pagar pola parcela na que se instale os 200 ou 300.000, eso aí non se rebaixa. E eu creo que sería fundamental, e así o fixen tamén constar o conselleiro en máis dunha ocasión, e o presidente tamén da FEGAM, que sería fundamental rebaixar moi sustancialmente o precio do chan industrial, porque eu creo que con un prezo rebaixado do chan industrial estaríamos falando de outro escenario no polígono, en outro mecanismo. E ese, magoadamente, este convenio non o trae. Aínda así, apoialo, buscaremos despois, efectivamente, ter unhas ordenanzas e acertar no que son os criterios das ordenanzas para posibilitar que eses postos non sexan postos fantasmas e que só se beneficien dos beneficios durante uns días e despois manden á rúa a
Unha empresa de 100 traballadores di que teño 100, recibos bonificacións e o día seguinte convirtese nunha empresa de 5. Eso hai que intentarlo evitar, evidentemente, porque sería un fraude a isto e un fraude ao Concello. Entón hai que intentar evitar esta situación. De outra maneira, sí que digo que xa están aparecendo solicitudes de subvencións donde xa aparece unha casilla donde están vostede e Concello adherido ao convenio da Enbusiness, si non, xa están aparecendo solicitudes de subvención, co que moi crudo o teríamos e pois tamén de alguma maneira temos que entrar polo aro, pero eu creo que hai remato así, un grandísimo desequilibrio entre o que pon o Concello sobre a mesa con este convenio e o que realmente pon a Xunta, que basicamente non pon un solo peso, basicamente só che di que che vai dar un 20% máis de puntos para unha solicitude de subvención que non está concretada, non está por definir e que se coincidimos 5 concellos pedíndoa con ese 20%, pois non vale de nada que Rianxo este adherido ou non estea. É dicir, que tamén se van producir esas situacións, aínda que teño que Boiro se adire, que creo que a Pobra o levaron, creo que Ribeira tamén, co que ao final estamos nun escenario onde todos por esta circunstancia estamos intentando puntuar e ao final pois nos vamos matar uns aos outros a puntuación. Entón, bueno, pois a ver, en todo caso, crear ese clima favorable á instalación de empresas, vamos a ver, temos 3 anos por diante de traballo a hora de ver o resultado real desta operación. Pasamos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor, quedaría aprobado. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é o recoñecemento extrajudicial 4/2018 e a aprobación das facturas incluídas na relación. Creo que hai unha pequena puntualización en que da relación inicial, tal como se falou na comisión informativa, hai unha factura en concreto dun importe 3.000 e algo que se retira e o recoñecemento extrajudicial de crédito aprobaríase sen incluir a factura esa até que sexa corrixida. Si iría o resto das facturas, máis esa, tal como se falou na Comisión Informativa de Facenda, quedaría retirada. Creo que é o acordo que houve ali de anular iso. Entón, se quere, moi por riba, nos fala dele. Sí, bueno, como se explica o alcalde, a proposta que foi a comisión de alguna maneira modificada porque unha factura que valorábamos que necesitaba máis detalle, máis desglose, máis información, bueno, pois propúsose que quedara para vir a outro recoñecemento xa que a información correspondente. Temos coñecemento, este concelleiro ten coñecemento que o gasto está motivado por un traballo e unhas actuacións que efectivamente se realizaron, pero, bueno, a documentación debe vir o máis clara posible e, bueno, xa nun recoñecemento anterior se rexeitaron facturas tamén por este problema de información insuficiente e, bueno, entón, con esa modificación o que se trae é un recoñecemento decreto que originariamente era de 91.000 euros, entón ao retirar esta factura é de ao redor de 88.000 euros e basicamente os conceptos que atende eu non o teño porcentualizado, tiña, pero non me dou tempo a facer todo, pero a gran parte das primeiro, precisar, son facturas que entraron este ano, pero que son de 2017, si ben entraron este ano, e a gran parte delas, casi a metade do importe, correspóndese a gasto de suministro eléctrico, a facturación de Fenosa, non ten outro nome, pero, bueno, gas natural. É casi a metade da facturación correspóndese con Fenosa. Despois tamén hai gasto digos un pouco por arriba, hai gasto de ferrasería, gasto de mantemento de alumeados, tamén gasto de benestar e sanidade animal e tamén de programación cultural e deportiva. Hai unha compra de móviles, de unha inversión en renovación do que as tecnoloxías, bueno, as TICs, e tamén hai gasto en pavimentos.
hai máis gasto miúdo, pero bueno, como vos comentaba, o gasto principal que se atende é o de suministro eléctrico, inda que, bueno, a relación de facturas é moi amplia. Decir que o que se procura primeiro é atender os provedores, por suposto, entón atender ca maior celeridade, e o que se busque efectivamente agilidade no pago e reducir un dos indicadores que tiñamos bastante negativos, que era o do prazo de pago a provedores, que con estas medidas que estamos tomando eu creo que se vai mellorar e bastante. Na comisión, pola miña parte, creo que é responsable comunicar preocupacións que se trasladaban ali na comisión e que creo que é importante que, bueno, que debemos todos un pouco reflexionar sobre ela. Algo que se reiteraba é asustar máis o gasto ás previsións, que supoño que ides reiterar ahora outra vez, pero, bueno, que o gasto que o asustemos o máis posible na medida das posibilidades ás previsións, e despois tamén se chamaba a atención sobre a revisión do gasto nalgúnas áreas ou nalgúnas partidas, non? E, bueno, eu creo que, bueno, e tamén se fixeron outras reflexións, pero eu creo que son reflexións que ahora que estamos un pouco co debate dos orzamentos, pois que temos que levar a ese debate, bueno, e intentar a ver como somos capaces de facer un orzamento que atende efectivamente ás necesidades, e despois como somos capaces de executalo tamén, pois un pouco con estas reflexións que os grupos poñedes na comisión. E nada máis, pola miña parte, bueno, por suposto pedir, se é posible, pois que se aprobe, non? Nada máis, moitas gracias. Voceiro de Rianxo en Común. Bueno, a nos sigue aínda sin parecernos extraño que a estas alturas pues, entren facturas do ano pasado, pero tamén supoñamos que destas relacións amplias de facturas e de montantes importantes xa será a última ou unha das últimas, porque tamén esperamos que coas medidas que se tomaron pois isto se vaya pagando de un xeito máis. Vamos a ver, para nós é difícil votar en contra, porque son unha serie de gastos que se acometeron e que o de sempre, o que decimos todas as veces, e que habrá que pagar, pagaránse de calquera maneira, pero habrá que pagar do xeito máis rápido posible. E por outro lado, é-nos difícil tamén votalo a favor, porque unha vez máis remitímonos á intervención, aos reparos que aparecen, e en concreto nesta ocasión queremos resaltar este que di que no momento en que se acometeron os gastos hai unha falta de crédito axeitado e tal. Bueno, claro, se nós o damos por bo, pois damos por bo tamén o procedimento, entonces nós damos por bo que haxa que pagar eso, non damos por bo o procedimento, e sobre todo esa falta de crédito, supoño que aínda con esa falta de crédito pois está xustificado a cometer determinados tipos de gastos, pero a mellor outros tipos de gastos de tipo publicidade de unha festa, por decir algo, pois ao mellor, se non tes unha partida correctamente, pois é algo perfectamente obviable. Entonces, é un pouco por estas cuestións polas que nos imos a estar. Bueno, nós sabemos que o que queremos facer nesta corporación, que é facer unha oposición constructiva, pero dende logo non estamos dispostos a ser convidados de pedra, sobre todo nos recoñecementos extrajudiciais, cando só vimos aquí a aprobar a factura e cando previo a facer o gasto pois non sabemos se era necesario, se foi inesperado ou se podíamos prescindir de facelo. Claro,
como di Antón, como votas en contra? A xente que fixo o traballo pois ten que cobrar, pero pensamos que antes de mandarlle facer o traballo hai que saber se tes cartos e se tes, como di aquí, a existencia de crédito axeitado é suficiente no momento da realización do gasto. Se este trámite o ten feito, o gasto pódese facer, a factura, aínda que veña noutro exercicio, pois non ten que pasar este trámite de pleno. Parecenos iso moi importante porque por aí pasa a estricta execución do orzamento. Eu creo que ten que haber a partida suficiente para un funcionamento normal dos distintos departamentos. Eso é o primeiro. E despois, se hai cartos para outras cousas, pois fanse, se son estrictamente necesarios ou son inesperados, ou creemos que debemos de unha vez por todas empezar nesa dinámica. Esperamos que cando se elabore o orzamento deste ano se poidan consignar as partidas suficientes para recoller os gastos inexcusables e ineludibles para o correcto funcionamento dos distintos departamentos, porque a min xa non me importa este gasto en concreto do que falamos que se retirou, se se desglosa, se se explica, se tal. O único que sei é que, ao mellor, é dun departamento de servicios sociais onde tes moitos cartos onde invertilo, non me parece estrictamente necesario. Eu creo que seguro que o gasto era importantísimo, todo o que queiramos, pero era prescindible e ao mellor tiña de sobra onde gastalos. Entonces, nada máis, se isto non empeza a cumplirse, a interventora non a obligamos, porque, bueno, eu sei que non o facemos a propósito, pero non a obligamos a facer eses reparos, e ademais os extensivos, que xa non os repite, porque como se repite a cousa e non se cambia, pois ela xa se fai referencia ao primeiro que fixo, pois se non se cumpre isto, o noso grupo vai empezar a votar en contra. Nada máis. Gracias. O que nos traen a pleno é un gasto de 91.906,82 euros, é dicir, aproximadamente 100.000 euros que se gastaron en 2 meses. E podíamos pensar, bueno, igual foi destinado a políticas sociais ou a desenvolvemento do comercio, un gasto urxente que foi imprevisto, que non contaron con el, etc. Pero non, despois de facer un análisis dos documentos que se nos entregaron en comisión, pois é máis do mesmo. Son gastos recurrentes que veñen de partidas correntes ou que se agotou a bolsa que tiñan destinado para eles. E claro, teñeno que traer a pleno. Que volvemos a deducir deste novo recoñecemento decreto? O descontrol co que gobernan vostedes. Como consecuencia dese descontrol, pois a maioría do gasto está en cultura, en gastos correntes de electricidade, mantemento, tamén hai un gasto importante en animais. O PP de Rianxo sempre apoiou o gasto en cultura e a protección animal, e sempre vamos a apoiar. Eso quero deixarlo claro. Pero claro, se vemos que en Rianxo hai necesidades básicas que non están atendidas, e vemos que a contestación deste goberno sempre é a mesma, ou que non hai cartos ou é culpa da Xunta. Entón, o que non vamos a permitir, e vou non decir moi claro, é que haxa 8.000 euros ao mes para servicios animais e que non haxa 2.000 euros para tapar un cristal na Galiña Azul donde bebés de 4 meses teñen que pasar un calor insoportable en primavera e en verán por non estar o traballo realizado. E podería poñer máis exemplos que se lle solicitou e sempre cunha negativa pola súa parte. Xa sei que un exemplo que vou poñer vai volver a decir que é culpa do consorcio, pero xa se lle negou que non é culpa do consorcio, que é responsabilidade do Concello o mantemento das galiñas azuis, como todos os concellos, e agora teñe que pagar os atrasos. Por iso lle pido que cando me conteste non volva a votar de culpa ao consorcio. Que puxen de exemplo este como podría poñer outros, pero bueno, que son de sobra coñecidos por vostede. Polo tanto, o PP de Rianxo vai votar en contra para que se abra unha partida dentro dos presupostos que se están a elaborar ahora mesmo con todos estes gastos e obligar o equipo de goberno a facer un traballo que xa debería de estar feito, esperando que realicen rápido esta sección para que as empresas podan facer efectiva a deuda contraída co Concello. Mais nada, gracias. Ben, xusto o exemplo que pon é o exemplo máis negativo e ademais o que máis mosquea, porque pretenden que sexa o Concello o que realice unha actuación que debía estar feita de fábrica, unha actuación que debía estar feita no seu momento.
porque o que había que preguntarse é por que a Galiña Azul, esa escola, non se lle instalaron os bilinos correspondentes que os tuvo que instalar o Concello, cando existía un convenio que non falaba disto, que falaba de Concello que tiña que facerse cargo de determinadas cousas e outras non. Aínda así foi o Concello de Rianxo, que fixo a sustitución da cuberta e apagou o Concello, non apagou o consorcio. Tuvemos que pagalo nós. A dirección non correspondía ao Concello. Era unha actuación dunha cousa estrutural que viña mal feita do principio. O convenio nunca falou de que era o Concello o que tiña que realizar esas obras, obras estruturais, non de mantemento. De mantemento é cambiar unha cousiña que está rompida, unha pintura que se pode facer, pero de ninguna maneira é renovar a pintura da escola infantil, de ninguna maneira é poñer vinilos donde non se instalan, de ninguna maneira é facer unha instalación de climatización donde non hai. Esos non son mantemento. Nin son aquí, nin son en ningún dos colexios. O que pasa é que a Xunta escaqueou, vale? Agora hai un convenio novo, e hai un convenio novo onde está moi clariño o que se fai, e onde, de alguna maneira, xa houve unha persoa facendo e tomando medidas, un empresario local, tomando as medidas para que os vinilos que non se cambiaron e onde non había instalados eses vinilos se instalaran. Xa é a segunda vez que o Concello de Rianxo manda unha empresa, porque os nenos de Rianxo doenos máis a nós que o consorcio. E esa é a realidade. Como nos doen máis a nós que o consorcio, e como pasa igual tamén cos maiores, que nos doen a nós máis que o consorcio ou a quen veña de alá, pois entón é cando nos temos que invertir. Pero non nos corresponde. E vostedes están sistemáticamente intentando meternos pullas ao Concello para que fagamos gastos que non nos corresponden. Entón, podían sacar 1001 destes gastos e dicirnos, pois pode haber outros que non sexan necesarios, pero xusto meten o dedo na escola infantil. Pois na escola infantil afortunadamente están encantados de que sexa o Concello que se encargue do mantenimento. Están encantados, porque cada vez que teñen que sustituir algo pasan anos hasta que lles obedece da Xunta. E están encantados que o Concello asuma o mantemento. Sí que o están. E ora, xa lle digo, hai unha persoa e varias cousas que ustedes reclamaron cando vou ali e mando unha persoa para instalalo, como era esa zona de entrada para que estuvera protegida, mando ali o empresario para que tome as medidas para taponar esa cousa e se encontra que o mandan de volta dicindo, bueno, pensámolo mellor e o que antes queríamos que era tapar a entrada para que non esbararan os nenos, agora non, porque dá moito calor. E era o Concello que mandou ali, porque ustedes tamén o pediron aquí, para que puderan ir co carriño e tal. Bueno, e chega ali o empresario a tomar as medidas para facer a instalación e resulta que, de facerlle caso, teríamos hoxe gastado ali, pois igual 2, 3, 4.000 euros para tapar a entrada e resulta que a dirección do centro nos di pois que non o considera necesario e que o pensou mellor. Entón, quero dicir, ás veces tamén hai que medir o que se fai. Coa escola infantil están tomadas as medidas para que esa cousa. Non é verdade que estean pasando frío, eso están pasando frío en Teo porque non renovaron os cristales, ali non están pasando inclemencias de tempo porque ese cristal non está rompido, está instalado. Non, ese cristal está instalado. Calor, frío, as dúas cousas. Irá frío se estuvera aberto, pero non está rompido, está instalado. Ese cristal está así, e se falou coa directora si quería que o cambiara. E dixo que non, que podíamos agardar. Pois podemos agardar porque ese cristal está perfectamente en uso. É un cristal que está instalado, é doble cristal, é un gasto absolutamente necesario. E se fora necesario, que mo diga que o cambiamos, como a instalación dos vinilos, que, insisto, acaba de volver un A instalación dos vinilos foi medilas, se fixeron xa é a segunda vez que mando cambiar vinilos, se cambiaron unha primeira parte de vinilos, cambiouse unha primeira parte de vinilos e agora van ir a instalar donde non os había. Claro, bueno, o que hai que falar, bueno, esa é a realidade, esa é a realidade da escola infantil. Afortunadamente, a escola infantil agora vai se encargar o Concello de Rianxo do mantemento, vai pagar cerca de 90.000 euros, porque convén que o saiba, por cada neno de Rianxo, o Concello vai pagar 90.000 euros, que antes non nos pagaba, antes pagaba a Xunta, agora non nos vai pagar, vamos pagar nós 90.000 euros, que antes non se pagaban, e agora vámonos pagar nós. Quero dicir que esta é a comedia na que nos intentan meter. Cada vez que hai unha historia destas, parece que non pagamos, pois estamos pagando 90.000 euros.
do mantemento ano. Unha cousa que antes non se facía, porque eres leal, porque intentas cooperar, pero se intentamos poñer chinas no traballo e chinas dese estilo de que unha circunstancia dramática que pasan calor, pois non pasan calor. O problema neste momento da gardería é da falta de prazas. A ver que a Xunta di sobre a falta de prazas da gardería. Ese é o grande problema a día de hoxe, que é necesaria habilitar novas instalacións e a ver que se toma en conta para isto. Ben, e entón sacaron xusto o exemplo que máis doe, porque é o dos meniños. E entón, por eso, doe especialmente ese tema, porque, efectivamente, hai unha deixadez desde hai anos, e lle podría estar falando aquí de varias actuacións que está tendo o Concello e que son estruturais, que son de paquete. E aí a última vez que foi a Consellería a pintar, pois sabe Dios cando foi. E foi o Concello. E fixo aí as labores de pintado aínda hai 2 anos, sustitución de cuberta hai 2 anos, e instalación de vinilos hai moi pouco, e continuamos facendo. Afortunadamente agora temos un marco que nos permite que esas obras de mantemento, moitas delas que non las desconten deses 90.000 euros que temos que pagar. E entón agora sí, podemos empezar a falar, porque senón antes era pagar, e ademais de pagar, ser o convidado de pedra desta historia e ter que ir ainda por riba a facernos conta dos gastos de mantemento. O convenio que se asinou no seu momento coa Consellería falaba de 1/3 dos gastos de mantemento. Eso era estritamente o que se tiña que facer cargo. Que pasa? Que a Consellería de repente entrou nesta crise, nesta voráxine, e empezounos a enredar. E de pagar unha cantidade moi pequena, 1/3 dos gastos de mantemento, no día de hoxe temos que, porque así aparece nunha lei dos orzamentos da Xunta, temos que pagar 90.000 euros cada ano. 90.000 euros. E iso é o que vai pasar tamén cos maiores, e pasa así cos maiores tamén, que vamos ter que pagar unhas cantidades. Cando nós non ingresamos por ningunha cantidade ese diñeiro para facer frente. Pagámolo do orzamento municipal. Por eso tamén doen que non acompañen xusto nesta reivindicación, que debería ser que moitas desas obras parecen máis interesados en meterlle a pulla ao Concello que sexa a administración de fora quen financie algunhas actuacións que lle corresponden a ela. Se os vinilos estiveran correctamente colocados, non estaríamos falando a día de hoxe deses vinilos, dese calor que se pasa nesas instalacións. Se estuveran colocados, pero non están ou estaban mal. E ao final temos que poñernos. É moi gracioso que me equivoque con frío e calor, a verdade que é moi gracioso, pero é igual. As inclemencias do tempo que varían, pois dará calor, dará algún valor nun momento. Afortunadamente, gracias ao Concello, a dirección do centro está moi contenta co Concello que asuma iso, porque sabe que, efectivamente, poderemos tardar, pero que vamos tardar menos que o Consorcio, menos que a Xunta, en facer frente a determinadas actuacións na escola infantil. E pasamos a votación. Votos, non houve alusións, non houve alusión. Vamos pasar a votación. Votos en contra. Ningún, parece. Abstencións. Votos a favor. Nos temos dereito a consultar ca secretaria sempre, que é secretaria do pleno. Consulten, a votación estaba en marcha. Queren votar agora? Votos en contra. Abstencións, para que se faga ben o reconto. Votos a favor. Pasamos agora a un punto que estaba fora do orden do día. Sí. Teníamos que votar. No, pues hoy abstención. Sí. Ben, hai un tema que está fora do orden do día, que primeiro imos someter a votación se o incorporamos ou non se incorpora e se deixa para un vindeiro pleno. O asunto é un tema que xa hai tempo que vimos tratando, xa foi obxecto de debate en algún pleno, envióuselles por correo electrónico, que é o convenio de colaboración con Aguas de Galicia, Portos, Concello de Rianxo, arredor das actuacións na depuradora e tanque de tormentas de Rianxo. Entón, remitiuselles un texto
non sei se tuveron ocasión de valoralo, incide un pouco por acortar os prazos para que canto antes saia a licitación. Hoxe creo que mesmo nunha rolda de prensa da Xunta fala da licitación inmediata destas actuacións. Queríamos sometelo, de ser o caso, a súa aprobación para que tuvera a menor demora posible o convenio a tres bandas entre Portos, Augas e actuación e Concello de Rianxo. Sí que quero, antes de proceder a votalo ou a debatelo, hai un informe de Secretaría de Intervención ao respecto do convenio de Secretaría que fai referencia a unha posible unha das exencións que solicita Portos de Galicia que podría non ser axustada ao que é a legislación arredor das facendas locais. Portos de Galicia, no que é o texto do convenio, demanda ou está unha cláusula que implica a anulación da contribución a Portos. Estaría un pouco contrario a dereito ou polo menos así o entendo, o contrario que é a lei de facendas locais, que non sería de todo correcto. Mais o que entendemos é que a discusión sobre a exención ou o pago pode ser unha discusión posterior cando se pase a cobro por parte do Concello o IBI, e que non debería impedir que un investimento importante como este a realizar no noso Concello pois que poida ter demora e entrar nunha discusión cando estamos falando dun proxecto que ten 6 millóns de euros aproximadamente nesta primeira fase, que chegará aos 14 millóns de instalacións de depuración, que agora discutamos por 500, 600 euros de IBI, que igual non é o momento, que podemos deixalo para no momento en que se liquide ver como se aplica esta cláusula e de alguma maneira falalo. En todo caso, esa instalación de pagaría durante 2 anos, 3 o IBI. Despois, cando pasase o Concello, xa automáticamente xa non correspondería pasarlle a ninguén, senón que xa formaría parte do noso, é dicir, que sería unha taxa que é unha excepción que de ser legal ou non, que ao final sería do Concello e, polo tanto, en base a iso, pois deixaría de cobrarse. Vale? Entón, en aras da demora e tal, pois se trae isto. Entón, podemos facer unha rolda de se estamos ou non de acordo da cousa e, se non, deixaríamoslo e quedaríamos para un pleno posterior ou extraordinario e debatiríamos o conxunto do convenio. Pero, entendemos que, como xa temos votado varias veces os proxectos estes, o anteproxecto e todo iso, pois que era conveniente darlle para adiante a isto, non? Entón, ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Sí. Aprobaremos a urxencia antes, non? Sí, Sí, era por si non queríamos ni siquiera aprobar a urxencia, senón poderíamos argumentar as dúas cousas, a urxencia e iso, porque se consideramos que non é urxente ou que podemos deixar esa discusión para outro momento, pois tampouco nos vamos a empeñar. Sí, non me entendo que sí, pero que é o que temos que votar todos. Sí, se queren votar a urxencia ou discutirán. Eu era por si se quería aproveitar. Mira, consideramos que non é urxente e que podemos debatilo en outro momento. As únicas conclusións este punto, non? Que están aquí simplemente de secretaría no informe de secretaría. Sí, e sería, de alguna maneira, deixar esa discusión do informe de secretaría para a próxima e agora asinar o convenio directamente. Sin lugar a dúdas. Entón, por asentimento, casi votos a favor logo da urxencia. Queren intervir para votar o punto, pois entón votos a favor de asinatura do convenio. Aprobaríase por unanimidade. Ben, e pasamos agora, entendo que o apartado de rogos e... Perdón, a de mocións. Moción do BNG de apoio da folga internacional de reivindicación feminista, que non sei se tamén ten
coa moción de Rianxo en Común apoio a folga feminista do vindeiro 8 de marzo. Se hai posibilidade de acordo, defensa común ou de susumir unha nas dúas. Nos, pola nosa parte, non depende de... Se a defendedes vós, mellor, porque nós queremos teñemos acordos máis explícitos e nos aderimos a vos, cos acordos nosos. Defendemos nós. Si, entón pasamos a... Si seguimos por orden, a do BNG espera, e seguimos por orden, moción do Grupo Municipal sobre Rianxo libre de machismos nos espectáculos e festas populares. Aí empezamos por eso, non? Si, sigo polo orden, ti renuncias e espero a defenderte a cando lle toque. Perdón. Vale, entón pasamos a urxencia Empezo e non me paramos o tempo. Vamos a ver, nós aquí en múltiples ocasións nesta corporación, pero tamén en corporacións anteriores, pues con todo este tema de a violencia machista, pues bueno, tense feito múltiples iniciativas e ademais aprobadas boa parte delas por unanimidade, non? Non é por afondar un pouco no mesmo, pero é traer un pouco o mesmo tema, pero querendo ir un pouco máis aló, non? Querendo ir un pouco máis aló do acordo da condena cando hai un acto de violencia, do acordo na celebración de tal acto con motivo de algunha das conmemoracións, sea en novembro, ben sea ahora en marzo, sobre que teñen que ver co tema da muller, non? Entonces, nesta ocasión traemos un tema que é un pouco escurridizo, pero que tamén entendemos un pouco escurridizo, un pouco difícil de concretar, pero así van ser un pouco todas as medidas. Non serían as de carácter económico, pero sí todas estas medidas que teñen un carácter máis de contido cultural, de cambiar actitudes e tal, pois todas van a resultar escorridizas e van a resultar difíciles de acadar, pero eu creo que tamén pasa por empezar a falar un pouco dos temas estes, non? E nesta ocasión, pois simplemente nos facemos eco de unha moción aprobada en outros lugares, non? Efectivamente, todo o tema de a violencia, todo este tema, pois se construye, medra sobre un determinado sustrato, medra sobre o sustrato de a consideración da muller como subalterna ao home, con un papel netamente inferior a nivel social e en distintos eidos do campo social, non? Entonces, a nós non se nos oculta que un dos puntos donde a veces resultamos máis vulnerables e incluso participamos un pouco de todas estas historias é nos momentos de lecer, non? Nos momentos de lecer, nos momentos de festa, nos momentos de tal, e participamos aí nese contexto. O papel da muller é, en moitas ocasións, incluso denigrante, se non fora porque non somos capaces de velo, porque nos criamos aí. E xa se di que os peixes nunca se enteran de que viven na auga, entonces nós criámonos aí, entonces vemos a muller da orquesta con determinada tal, escoitamos as letras das cancións con determinada tal e tal, e todo eso pásanos desapercibido, pero eso non quere dicir que non quede. Entonces, aí tratábamos na medida posible, de intentar incidir un pouco
E o que lle pedíamos, o que plantexábamos como acordo, era que o Concello poña unha cláusula na contratación propia de espectáculos e actuacións musicais solicitando ao contratado non utilizar linguaxe sexista nin contra o colectivo LGBT e evitar feitos que contribuyan a unha imaxe de desigualdade das mulleres ou do colectivo gay. E como segundo acordo, pois o Concello que participa con outras asociacións, ben sean de veciños, culturales, na organización, participan, colabora, pois, non se trata de impoñerles absolutamente nada, pero sí que, suxerirlles que, que o Concello pon unha determinada cláusula e se o teñen a ben, pois que poñan eles tamén, que incluyan tamén esta cláusula. Despois xa o cumprimento e todo eso, pois, é o que decía antes, resultará complicado, pero empezamos a falar deso. Bueno, xa vos recoñecedes na moción que é unha tarefa complexa. Nós, por suposto que estamos de acordo en que nestes espectáculos que non haxa ninguna falta de respeto nin contra as mulleres, nin contra o colectivo LGBT, nin contra nadie, por suposto. Pero pensamos, quen vai poñer o límite entre o ben, entre o que está ben e o que está mal? E como van a introducir unha cláusula dese tipo? Parece-nos que iso é un pouco e que hoxe en día xa todo o mundo, no momento en que pasa xa todo o mundo é xuiz do que... Entonces, nós ante isto creo que vamos a abster. A nos parece-nos ben a proposta, vamos a apoiar porque creo que é un tema moi importante, pero tamén queremos deixar claro que para todas as mulleres, para todos os sectores, é dicir, onte, por exemplo, non sei se o lin en prensa ou se escoitei na radio, o cantante este de rap que cantaba Ojalá morra Cospedal. A mí non me igual que sea Cospedal, que sea de Podemos, que sea... ou porque mañán podo ser eu que estou exercendo labor política, o sea, é que me parece... Eu creo que eso non se debe consentir. Eso non é libertad de expresión, eso non temos que entre todos, e sobre todo os políticos, correspondemos á labor de educar, porque eso basicamente é educar. Entonces vamos a apoiar a proposta. Mais nada, gracias. Bueno, se o Benegar tamén se quere sumar a esta proposta, decir que a min xa me soa que aquí xa se ten aprobado en algunha moción sobre igualdade, cousa en algunha ocasión que viña mezclado de non a utilización da linguaxe sexista, e creo que aquí no Concello se procura non utilizala, ainda que a veces se cometen erros. Esta mesma moción ten un erro xa de linguaxe sexista neste acordo, porque efectivamente o Concello de Rianxo solicitando ao contratanta, pode ser, quer dicir, aquí xa está utilizado, quer dicir que a veces, efectivamente, como se ben se dixo aquí, pois é difícil a veces non cometer erros na linguaxe sexista, porque como ben dixo vostede, témolo moi metido pois no subconsciente e todos fallamos. Nós o que queríamos era en este punto pois decir que ademais de a linguaxe sexista ao colectivo, pois nos gustaría que fose tamén para máis ben completar un pouco máis a linguaxe discriminatoria, tanto por razón de raza, sexo, religión, orientación sexual ou capacidades e de xénero, para ter un pouco máis completo o que é o acordo. E efectivamente o segundo tamén estamos de acordo, decir que xa o ano pasado se falou con algunha comisión en este sentido e, bueno, en principio moi difícil, efectivamente, que moitas das orquestas cambien os seus repertorios musicais, pero que pouco a pouco e con un graniño de area que podamos ir poniendo todos, pois efectivamente acabemos ca discriminación na linguaxe, así como en todos os
ámbitos. Nada máis, moitas gracias e vos parecerá. Sí que nos parece ben que está encendido. Sí que nos parece, si queredes incluir outros colectivos, a min pareceme ben. Tanto TD como poden ser razas, as xitanas, os gitanos, quer decir, o xénero, a capacidade, as minusválidas, un pouco nese sentido vai a completar un pouco máis, non é Vale. que eso, tamén podan entrar as outras que tampouco se debe utilizar a linguaxe sexista con eses... Vale. Nós estamos de acordo. Sí, é que a moción creo que é bastante transversal, xa de por sí, que matiza un pouco máis no LGTB, en algo máis, pero a ver, no máis amplo sentido, sabes? O que si me estou eu dándolle voltas é que efectivamente o tema da linguaxe sexista estáse nos colando, a mí o primeiro, en todas as ocasións, pero creo que Contratante non é un exemplo, porque non leva marcador de xénero, me pega. Claro. Creo, sí, pero aínda así está ben, pero creo que non. Tens que cambiar o perfil. Ben, en todo caso, incorporarías iso. Eu quería facer constar o difícil de interpretar tamén estes acordos, tamén o difícil que vai ser facerlle... A ver, hai temas que forman parte do entramado clásico de música que é absolutamente imposible coller cancións dos Panchos ou boleros ou tangos donde se fala, bueno, eu creo que non está un pouco nese sentido iso, senón todos sabemos espectáculos que manteñen esa atitude denigrante ou tal. Eu creo que máis ben xa nos daríamos cun canto nos dentes se conseguíramos de algún xeito atallar eses que son tan explícitamente atallantes, violentos ou donde buscan, pois, ás veces denigrar a determinado colectivo, persoa ou así. Entón, buscaremos a maneira de que se poida intervir sempre dentro desa dificultade e sin caer tamén en, eu entendo que non está no ánimo de ninguén de chegar ao absurdo de andar detrás de repertorios seculares non, pero de décadas que non formaron parte dun tempo e agora podense tomar de algún xeito, destripalos para que efectivamente queden amortiguados os seus efectos que poidan ter, pero non está un pouco nese ánimo tampouco esta moción. Así que como vin que todos que eles abstiñanse ou votaban a favor, abstívamos, non? Ben, votos en contra entendo que non hai, abstencións, votos a favor. Pasaríamos a seguinte, do da urxencia, que é Rianxo en Común solicitar ao Goberno as accións oportunas para que a Audasa pague íntegramente o imposto de bens inmobles, IBI. A urxencia dámola por aprobada. Votos a favor da urxencia. Temos que cambiar este. A ver, a moción é feita na estela de un acordo que houve no Parlamento entre todos os grupos, unha proposición non de lei aprobada por unanimidade, na que o Parlamento lle estaba a Xunta a apoiar os concellos polos que transcorre a P9 nas actuacións que estes poidan levar a cabo para reclamar o cobro íntegro do IBI, non? Evidentemente, polo noso Concello non pasa a P9, pero bueno, sumámonos a esa, bueno, a corrección dun pouco do que é un anacronismo, non? Porque tampouco nós imos a entrar agora
na cuestión de si no ano 73 que se toma ese acordo, pois aquela exención do IBI do 95% pois era razonable ou non, seguramente hasta fora razonable a utilización que había naquel momento das autopistas e todo isto. Pero, claro, 40 anos despois semella un anacronismo, e semella un anacronismo por moitas cuestións. Neste momento a P9 pois, ten un volumen de negocio moi importante. Neste momento a P9 xa prácticamente non se sabe nin de quen é, porque xa sofreu ventas e reventas de tal xeito que entrou aí todo o capital especulativo e está bueno, pois é propietario de moitas destas ou de algunhas destas instalacións, e non hai motivo para que este equipamento non pague agora o IBI. Bueno, pois non sei se o 100%, pero desde logo que non é razonable que teña esa exención. O demais, o resto dos argumentos, pois non vos vou repetir un pouco todo da concesión enorme, do servicio máis ben pobre, bueno, pois como o resto, de que continuamente reducindo traballadores, con un índice de queixas de un 19% das de todo o Estado, cando só ten o 3% do volumen de usuarios, pero, bueno, está aí escrito, non? Entonces, claro, o que queremos é, pois, o acordo que propoñemos é instar ao goberno que a corporación inste ao goberno do Estado a realizar as accións oportunas que permitan aos concellos por onde transcorre a P9 reclamar pago íntegro do IBI por parte da Audasa, e trasladar o presente acordo aos grupos parlamentarios no Congreso e no Parlamento Galego, por aquilo de que tamén ali se aprobou esta proposición non de lei no mesmo sentido. Nós estamos de acordo porque xa que se está beneficiando dos dereitos que ten, pois que tamén atenda tamén aos seus deberes, como temos que facer todos e todas. Nós tamén estamos de acordo. Sí, como non podía ser de outra forma, teñen que atender aos seus deberes, como ben dixo a compañeira do PSOE, como temos que facer todos e todas. BNG? Sí, o BNG tamén está de acordo, pero quixera ir un pouco máis alá tamén. E queríamos pois que se pedira tamén aquí que poñer un punto máis para que instemos tamén a que se cobre o IBI, se estenda e se cobre o IVA a autoestrada, a autovía da Barbanza, que tamén estamos pagando unha peaxe encuberta, e, por lo tanto, pois que eles que tamén contribuyan co súa parte de IBI, que tamén como debe ser, todos e todas en igualdade. Quería, a verdade é que me olvidei agora, porque quería instarvos a que elaborásemos, porque claro, estamos pedindo que pague o IBI un equipamento que non transcurre polo noso concello, e agora mesmo efectivamente está en cuestión o tema do IBI das autovías, por aquelo de que non son vías que se están pagando, que non paga o usuario, pero que sí que paga o Estado. E a verdade é que nós estuvemos consultando documentación, pero a elaboración da moción que intentábamos facer non chegou en tempo. E pensamos facela, e, bueno, se o recollemos aquí, pois xa o recollemos aquí, e se non, pois pensamos facela, ou se alguén a fai, tamén a votaríamos a favor, porque efectivamente o tema aí hai un certo
enfrontamento legal, pero parece ser que está ganando peso a opción de que é un equipamento que non ten por que estar exento do IBI. Eu poñería entón un terceiro punto onde sería valorar a legalidade do cobro á empresa que está realizando a peaxe na sombra no tramo da autovía do Barbanza. O sea, non sería cobrar ni instar nada, senón valorar a legalidade de que se poida cobrar a contribución, o IBI, a autovía en sombra do Barbanza. Se avaliado, despois se ve que hai pé para esa demanda de cobrar esa contribución ben, e senón, pois tampouco quedaría sin efecto este punto e listo. Vale. Entón, por unanimidade, votos a favor, queda aprobado por unanimidade, engadindo ese 3, valorar a viabilidade ou a legalidade de poder tamén exixir a contribución á empresa concesionaria da peaxe en sombra na autovía do Barbanza. E, por último, pois a última moción, que sería conxunta municipal do Grupo Municipal Rianxo en Común e BNG. Entón, votos a favor da urxencia e pasamos a debatela. Vamos a defendernos. Dixo dela. Se encontras, se non pide moi ben. Sí, dixo xo antes que defendernos. Pero ya, mas non pide moi ben. Ten Adolfo ali inscrito. Témola aquí. Sí, témola aquí. A ver, o 8 de marzo hai unha serie de colectivos feministas propuxaron unha folga de mulleres, e ese tuvo eco entre os sindicatos, e vai haber sindicatos que lle den cobertura a esa folga, e está tamén tendo notables apoios. Nos pedimoslle ao Concello, despois lerei os acordos, pedimoslle ao Concello que apoie, que facilite, que tome medidas para apoiar esa folga, porque, para nós, tamén o argumentamos aí, as razóns da violencia serían xa definitivas, xa serían suficientes para plantarse algunha vez e dicir, esta violencia en ningún outro colectivo sería seguramente tolerable sin medidas deste tipo, incluso sin algún tipo de outro tipo de disturbio de carácter social. Estamos falando de 62 mulleres mortas en Galicia nos últimos 19 anos, pero o dato é así moito máis impactante no conxunto do Estado nos últimos 14.000. Eu creo que ese dato xa xustificaría que houbera un plante, non? Pero despois están as mortas, pero despois están unha cantidade de actos violentos que xa son innumerables, non, pero que son que multiplican por bastantes esas mil mortas. E despois hai unhas condicións sociais que seguramente estén servindo de sustrato para que todo eso medre, como son, esa condición subalterna, non? Esas tasas de ocupación de mulleres tan baixas, o 40% de mulleres, a tasa de ocupación é do 40% no caso das mulleres, non? Pero unha vez que están ocupadas, pois o 20% están ocupadas con contratos a tempo parcial.
tanto un dato como outro ven en moi boa medida causado porque dedican unha parte moi importante do seu tempo aos coidados, a esa economía que non se monetariza, pero que é absolutamente fundamental para que a economía funcione. Pero é que despois, unha vez que están insertas no medio do traballo e que tal, pois, bueno, pois cobran menos. Parece ser que un 23% menos de salario polo mesmo traballo. E claro, froito de todo isto, pois as pensións acaban sendo ridículas. Un 62%, se non... bueno, sí, de media, o 62% das que perciban os homens, ou sea, casi un 38% inferiores ás dos homens. Bueno, nós creemos que todo isto, visto así no seu conxunto, pois que é motivo suficiente para plantarse, e é motivo suficiente para que, bueno, pois o Concello pois apoie, pois sí, pois, por eso propoñemos como acordos apoiar a folga xeral das mulleres, así como as súas xustas reivindicacións, movilizacións e accións convocadas polo movimento feminista para este 8 de marzo. Facilitar os medios materiais e de difusión disponibles para dar a coñecer as manifestacións, concentracións ou outro tipo de actos que se convocan, adoptar as medidas necesarias para garantir o dereito á folga das traballadoras do Concello, suspender os actos institucionais o 8 de marzo e colocar a bandeira feminista no Concello do 1 ao 9 de marzo. Esos serían os acordos que... Faltan os acordos do Benega. Faltan os vosos acordos por sumarse a estos. Sí, o noso sería apoiar a convocatoria desa folga prevista para o 8 de marzo, efectivamente chamar as movilizacións, e tamén chamar a participar nas movilizacións do movimento feminista galego. Pero, bueno, eu quería dar algún dato máis, insistir un pouco máis, efectivamente, nesa fenda salarial, falou moito, pero de que está efectivamente en Galiza nun 23%, pero decir que en Rianxo tamén este paro é superior nun 28% de paro nas mulleres frente aos homes, e decir que insistir en que tampouco aínda non hai, e aquí sufrímolo ben, un marco nas relacións laborais galegas que axude a mellorar os traballos máis feminizados no noso país, non como son a conserva, que ademais de sufrir as consecuencias das reformas do goberno central, pois son moi lesivas para a clase obreira, e a desatención da Xunta e do Estado para fomentar esas políticas activas e a discriminación laboral sobre as mulleres. Tamén quixera falar da mal chamada, que falábamos antes, da discriminación da linguaxe sexista, non? Esta mal chamada taxa rosa, que as mulleres aínda encima de sufrir todas estas, pois tamén sufrimos esa aplicación desa taxa rosa pois aos nosos produtos básicos de higiene, que no que pagamos temos que pagar un 21%, falar dos salarios das mulleres que son moito máis baixos, a fenda salarial é dun 23%, e non é só a fenda salarial, sino que, ademais, eso vai a repercutir depois nas pensións das mulleres, que tamén disminúen, efectivamente, e chegan a unha edad con unha xubilación nada digna para poder, efectivamente, poder ter unha vellez mínima. Polo tanto, eu chamar a todas as mulleres a eses paros convocados que chamamos e que están en paros de horas
en distintas franxas horarias para as persoas que aquí hai moitas persoas que traballan por turnos e que sería de 0 de 12 da noite ás 2 e despois de 12 a 14 horas e na vez da tarde de 19:30 a 21:30 para que se podan adherir a estas manifestacións, decir que é unha manifestación a nivel internacional, unha folga a nivel internacional, porque este problema hai en moitos países, nuns máis acuciados que en outros, pero desde logo en moitas cousas estamos todas, pois aínda, efectivamente, moi discriminadas en todos os sentidos as mulleres. Por lo tanto, chamar e, efectivamente, consensuar todos estos acordos que nos parecen que, dentro do que podamos reivindicar, pois que salgamos a reivindicar. Unha dúda que teño no punto 5, donde posa da bandeira feminista, porque hai varias, non sei se vos referides a azul ou a da feminista de mulleres, que non será, porque a feminista perdón, a lila con aquel, pero esas van, igual non é difícil conseguila, e ao mellor non é máis fácil conseguir a da marcha de mulleres en acción, que está máis movida por aí, e é a dúda que teño tamén de se chegaremos a poder conseguilo ou non. O da bandeira podémoslo deixar despois, de momento bueno, si teñen que falar os demais un pouquiño tamén para que voceira do PSOE. Nada, pola nosa parte, nós por suposto estamos de acordo con apoiar as accións marcadas para ese día como unha medida de concienciación e reivindicación ante a situación generalizada de desigualdade laboral que temos as mulleres. Esta data debe de ser, ante todo, unha xornada de loita, de sensibilización e concienciación ante o conxunto da sociedade do camiño que temos que percorrer aínda para conseguir a igualdade real e efectiva entre homes e mulleres. Nada máis. Gracias. Nós queremos deixar 2 puntos claros. Unha é que nos alegramos profundamente de que exista o dereito á folga, a facer folga, e tamén estamos de acordo en colgar a bandeira feminista ou como queiran propoñer, tamén estamos de acordo con elo. Por lo tanto, en este sentido nos estaríamos a favor, pero tamén creemos que hai outras cousas importantes que non se mencionaron e para nós sí o son. Unha é que é unha folga que aposta polo enfrentamento entre mulleres e homes, cando a igualdade só alcanzaremos dende a unidade e a corresponsabilidade de mulleres e homes. Mulleres e homes temos os mesmos dereitos e obligacións, polo tanto, debemos de ter acceso ás mesmas oportunidades. Tamén creemos en que a igualdade non é algo solo de mulleres, é un asunto de todos. Nos últimos 100 anos as mulleres conseguiron alcanzar unha serie de dereitos que habían negado, que se habían negado ao longo da historia e dos que si disfrutaba o home, como é educación, emprego, propiedade privada, dereito ao voto, etc. Creemos tamén, por outro lado, que pode chegar a ser unha folga un tanto elitista e insolidaria, porque só poden facer folga aquelas persoas que teñen un empleo. É insolidario cos 2 millóns de mulleres que aínda, desgraciadamente, están no paro. É insolidario cas mulleres autónomas que teñen negocio e que non o poden pechar para ir á folga. É insolidaria que as mulleres que coidan en soedade de maiores e que se eles non o fan o seu traballo, nadie o vai a facer por elas. É unha folga que pretende romper o noso modelo de sociedade occidental. A sociedade occidental é a que máis avanzou na consecución de dereitos e oportunidades para as mulleres, tamén cabe lembralo. É unha folga irresponsable porque é unha infrivolidade e irresponsabilidade trasladar a unha folga xeral o tema da violencia de xénero. Nos gustaría que ese tema fose tratado de unha maneira máis particular e máis concreta e non mezclalo con outra temática. O 18 de outubro, no PP celebraremos os logros conseguidos e nos comprometemos a eliminar, creando emprego, barreras que todavía encontran as mulleres para conseguir a igualdade real no seu día a día. 1. Creando emprego e 2. Seguindo na promoción da muller no ámbito laboral. Máis nada e moitas gracias.
Vale, ou sea, a argumentación ben, e o que creo eu é que a folga esta realmente sería definitiva se parara a xente que non ten emprego. Que non ten emprego remunerado, porque sí que está plenamente empregada. Eso sería definitivo e se quedaría, por eso eu creo que bueno, claro. E, bueno, nada máis, non só esa cuestión. Eu estou de acordo con eso, e por eso quixen facer estes matices, non porque estou contra a huelga ni nada, pero sí, non podo votar a favor, porque eu creo que estes matices tamén serían importantes telos en conta, de saber que hai xente que, ainda que queira, non pode acudir porque teñen outras responsabilidades e que non poden pensar as Eu fago fincapé no que acaba de dicir el. As mulleres todas traballan, todas, desde a primeira á última, e o que teñen que facer é folga no seu traballo de todos os días, ou bueno, si teñen o dereito de facela, si queren facelo, e se non, tamén as que non o teñen, ese día de reivindicación de dereito a ter un traballo. Polo efectivamente, e non é unha folga de enfrentamento entre homes e mulleres, para nada. Se chama a que as mulleres sexan as principales protagonistas, pero son que os homes están chamados á folga tamén, non é de enfrentamento, non é que ten outro papel, ou se poñen un paso atrás no papel da reivindicación, pero nada máis. En todo caso, eu tamén engadiría entre os puntos facer un chamamento a participar nunha concentración ás 12 da mañán aquí diante do Concello. Tamén acudirían os escolares do Félix Muriel, entón ter tamén, digamos, unha concentración conxunta de reivindicación, ver de desenvolver un pequeno acto nesa mañán alrededor desta reivindicación. Creo que máis alá da palabra folga ou máis alá da reivindicación, o que hai sí que é un chamamento, e eu creo que é un intento de facer dunha maneira, eu non sei se chamarlle amable ou polo menos simbólica, un paro, e demostrar ese día que se as mulleres paran, que o mundo se para. Entón, cada quen, eu creo que dándolle un pouco de imaginación a este concepto de parar, pois estaríamos facendo unha folga e unha reivindicación e simbolizando realmente o que estamos facendo. Se a muller deixa de facer a cociña, ese día o home non come, ou se alguén ou compra un bocadillo, e que tampouco pasaría nada, evidentemente, ou se pon a cociñar o home, que tamén non somos tolleitos para realizar iso, non? Pero cada quen na súa medida das súas posibilidades que intente ese día, e eu creo que é o chamamento, a visualizar, a exteriorizar esa reivindicación, esa mensaxe de que aquí hai unhas diferenzas moi grandes, de que se a muller isto se para, isto non anda se non están as mulleres, ven nos postos de traballo, ven nas casas, ven na sombra. Adoptamos o acordo da bandeira e adoptamos tamén o acordo de facer unha concentración ás 12 diante do Concello e facer unha extensión á sociedade civil rianxeira e á cidadanía de Rianxo a que apoie esa concentración ás 12 da mañán. Vale? Entón, o que se somete a votación para entendernos é texto argumentativo de Rianxo en Común cos seus acordos e donde engadiríamos isto que non figura parte, a concentración, vale? Non sei se os puntos do BNG están todos incluídos, creo que sí. Claro. Vale. Sí? Está entendido entón o que vamos votar? Cantos puntos? Votados os dous do BNG tamén? Non, votaríamos os 5 máis o sexto sería a concentración. A bandeira está xa metido deles, vale? Ben, entón, votos en contra non había, abstencións, votos a favor. Aprobarías así. Ben, e despois discuten que bandeira. Cal vale para a curva. Sí. Moi ben, pasamos rogos e preguntas. Voceiro de Rianxo, rogos e preguntas, voceiro de Rianxo en Común.
Están... Vale. A ver logo, vamos alá. Pouca cousa. Teño unha pregunta que, bueno, que pode acabar convertíndose nun rogo, porque foi algo que detectamos nos anteriores resolucións da alcaldía, nas resolucións da alcaldía do mes de xaneiro, non? Un desequilibrio, vamos, ou polo menos aparente, esa é a parte de pregunta, na área de rehabilitación, da que somos firmes defensores, pero que si detectamos un desequilibrio entre o que é os investimentos en rehabilitación e o que é o custo de mantemento da oficina, que son bastante similares, co cal, se iso fora certo, creo que teríamos que facer un rogo ou ben para que captásemos máis fondos destinados á rehabilitación ou ben para que a oficina, se é posible, lles désemos tamén outras tarefas. O sea, a ver, non é... Se eu non quero citar as cantidades, porque ademais non redondeeinas, pero son do orden dos 60.000 euros o que temos para rehabilitacións e do orden dos 50 e pico mil o que nos costa o mantemento. Entonces parece desequilibrado. Temos que... Bueno, esa pregunta e se eso efectivamente fora así, pois rogo para modificar un pouco esa situación, non? Despois tamén nesas mesmas resolucións, bueno, pois xa víramos en ocasións anteriores un pouco as transferencias que facemos, que desde o Concello se fan a entidades de distinto tipo, deportivas ou outro tipo de asociacións, non? O que nunca tuvemos a oportunidade foi, non sei, nesta legislatura non se fixo, nós non tuvemos a oportunidade de ver os criterios, que seguramente os compartimos, pero que creemos que a elaboración dos orzamentos pode ser un bon momento para revisar os criterios, ou siquiera para coñecelos. Nós non nos coñecemos. Despois desas mesmas resolucións, unha factura que hai por ali, que aparece sin desagregar tamén, e que ademais fai alusión a unha empresa de comunicación e tal, é que, bueno, creemos que as facturas teñen que estar desagregadas, e especialmente ese tipo de facturas non somos mal pensados, pero precisamente para non selo, pois deberían vir desagregadas, non? Bueno, despois aí facémonos eco tamén de un reparo de intervención, no sentido de, efectivamente, as asistencias a xuicios da policía local facelas máis obxectivas. Creo que non semella difícil, non? De vinculalo a tempo real de permanencia ali, máis tempo de desplazamento, e, se se quere, hasta tempo de preparación da intervención, pero non podemos ir a 7 horas por unha declaración. Bueno, pois a mellor son poucas, ou a mellor é unha barbaridade. Entonces, non sei se iso é moi difícil de obxectivar, pero rogaríamos que se obxectivase. Despois, o outro día, outro rogo,
O outro día falábamos de unha comisión que levaba tempo sin reunirse, que é aquela que debería estudiar a remunicipalización do abastecemento de auga e do saneamento, pero hai outra que leva moito máis tempo, que é a do Pexón. Fai un ano que non se reúne, e nos pediríamos dúas cousas en relación a eso. Unha, que se reunise. A primeira, que se reunise e que a empresa nos dese conta do estado da cuestión e que este estado, polos medios que se estime oportuno, se lle comunique á veciñanza. Creemos que os veciños merecen, despois de un tempo tan longo, merecen unha información detallada de por que este tempo está sendo, que isto está durando tanto, e tamén unha proxección de decir, bueno, pero isto vai acabar, e vai acabar pois, bueno, cando se estime que razonablemente se lles pode decir que pode acabar, non? Parecenos interesante que se fixera esa reunión e esa difusión da información, non? E, bueno, por último, polo que a mí respecta, por último, unha que xa non sei cantas veces trouxemos aquí, retirada de distintos cuestións do patio do Castelao. Bueno, pois parece ser que unha vez máis hai ali lixo acumulado desde o mes de decembro e que hai que retirar. Eu teño nada, un rogo, máis 3 preguntas, vou ser bastante breve. O rogo trata sobre a pista do Barral, que para que sepa o alcalde, que é o responsable do Departamento de Obras, para que os ubique subindo hacia o Barral, pois pasando o que é a ponte do Pazo, ao pasar a carnicería. Pois por aí temos unhas queixas dos veciños de que o terreno está cedendo e pode haber algún perigo de que algún coche volque ou que ceda máis o terreno. Rogamos que se supervise cos medios técnicos e humanos que sexan necesarios. Por outro lado, tamén temos os elementos de mobilidade da praia da Torre de Taragoña, que xa levamos protestado porque están en malas condicións, en mal funcionamento, levámonos nós, levámonos tamén o PSOE, PP creo tamén, non sei, levámonos casi todos os grupos, para que ideamos dunha vez por todas a maño, ou polo menos retiremos os elementos que peor están ahora mesmo, porque poden causar hasta danos aos rapaces. Por outro lado, temos, estos son preguntas, en setembro de 2017 trouxemos a creación do Consello Sectorial. Quedou sobre a mesa pendente o regulamento e a nosa pregunta é se o grupo de goberno avanzou algo sobre iso, se avanzou, que nos dé a conta. Por último, a última pregunta, en setembro de 2017 tamén aprobamos a posta en funcionamento dun servicio de xestión enerxética na que se nos dixo que estaba en marcha a asinatura dunha fundación, a FAE-PAC. Gustaríanos saber en que punto tamén se encontra dito acordo. Moitas grazas. Nos recordar que creo que xa fixéramos referencia á sinalización dos lugares por parroquias, porque moita xente que ven de fora, claro, non sabe onde se atopa, e, sobre todo, facer fincapé no lugar do Curral de Taragoña, que, polo visto, non está sinalizado en ningún sitio, é dicir, non ten sinalización en ningún sitio. Que se faga a revisión das pistas municipais para detectar as deficiencias e arranxalas, porque a xente está se queixando. Por exemplo, en Abuín, na zona de Campo Tomil, que a pista pola que transitan todos os días está chea de lama. Tamén que supervisen uns verquidos que, non sei se neste momento ou estes días pasados, estábase producindo no Batán. E agora preguntábamos que se fai facer cas ratas, porque, sobre todo, en algunhas zonas da vila, en concreto na zona do Portiño, entranlle na parte baixa das casas. Outra pregunta é se van a arranxar as lousas, esas que xa levamos dito moitas veces, que están movidas e supoñen perigo e xa a xente caeu nelas.
como por exemplo varias que xa dixéramos no Praza Castelao, no Calexón do Xudeo, que unha señora caeu outro día, e no Pazo á altura do número 96. Preguntábamos tamén como se fai para que a xente limpe ou limpa as súas propiedades da zona esa de seguridade cerca das vivendas, porque hai moitas persoas que teñen ese problema ao lado da súa casa, que levan varios anos solicitando, denunciando, e non se fai. Como se vai arranxar eso? Gracias. Nos robos arreglaron fai pouco a pista das barreiras para cubrir o que estaba dañado. Parece ser que quedou peor do que estaba, ou son as queixas que nos trasladan os veciños. Rogábamos que pasen por ali outra vez a comprobar o estado no que quedou a pista. Por outro lado, tamén queríamos falar de cerca do Barral, tamén da pista do campo que vai do campo do Unión Vello ao Barral, que tamén temos queixas de veciños. E tamén lle pido un rogo. Este foi porque tamén me dixeron varias persoas, eu tamén o mismo comprobei, na pista, no lugar do Outeiro, en Taragoña, na pista en dirección a Araño, antes do Bar Pacheco, a pista que sale a carretera, ten ás veces mala visibilidade, dificulta porque é unha costa arriba, e hai bastante dificultade para salir a carretera. Ten que meter bastante o morro os coches adiante, e iso conleva un perigo. Non sei se é cousa do Concello, se é cousa de outra administración. Se é de outra administración, por favor, inste a quen sexa competente que estudien o tema, e se é cousa do Concello, pois tamén valoren o poñer ali o espello, porque creemos que é necesario. Dúas preguntas. A primeira, en que punto está o tema do viveiro de empresas? E, por último, se teñen pensado facer algunha actuación na área recreativa de Campo Maneiro. Por a miña parte, máis nada. Sí, eu teño unha cuestión que, primeiro pedir disculpas por interrumpir o alcalde. Tamén quero que a xente sepa o que fago, porque a mí nunca me dá turno de réplica, ainda que me acusen de moitas cousas directamente, nunca me dá. De feito, estarán aí as sesións para ver. Quero explicar que tamén, claro, acuso ao alcalde de mentir, porque sei perfectamente o que pasou con esos vinilos. O meu discurso podría ser moito máis sangrante, e simplemente dixen iso porque é unha realidade. Fai 2 anos que colocou esos vinilos aí foi o Ayuntamiento de Rianxo, porque se lle solicitou, iso foi verdade, pero a empresa que os puxos mal, co cual non fan o que teñen que facer, que é protexer da calor os nenos. Podo vos asegurar que ali fai un calor insoportable cando dá o sol, porque o vivín, vamos. Entón, fai un ano que lle solicitei, entre outras moitas cousas importantes, unha foi esa, por eso os puxen. E vostedes, como sempre, ou nunca hai cartos, ou non é culpa vosa. Quería tamén rogarlle que xa que teñen un escrito con todas as reclamacións ao consorcio dos gastos que concurreu o Concello e que non lle corresponde a eles, que mo fixeran chegar, a ver cales foron tal gastos que non mo se corresponden. Por outro lado, tamén rogar que, claro, o problema da galiña azul, todas as galiñas azules de Boiro, no polígono do Tambra, hai unha que paso todos os días por diante, claro, quedo mirando porque quedo alucinada co grande que é, teñen un jardín, teñen un parque, son impresionantes, e sin embargo a de Rianxo, non sei por qué se deixou ese sitio tan pequeno, o parque é pequeñísimo, claro, digo ya vostede porque ahora mismo é o alcalde. Entón, claro, ahora non hai sitios, e que facemos? Sardiñas en latas. Claro. No, eu non estou dicindo eso, señor alcalde. Claro, pois... Pero que non é normal, estou facendo unha queixa. Porque ahora non hai plazas, fai... Claro, porque como non me deixa falar, ahora está me interrumpindo. Claro, gracias por deixarnos facer. Sí, por eso digo que quen deixou ese sitio tan pequeno que ahora non hai plazas, a ver como fan, porque van parecer sardiños en latas os nosos cativos, entón que tamén poño que lle corresponderá ao Concello, xa que deixou ese sitio tan pequeno, pois tomar algunha medida. Mais nada, gracias. A quen lle corresponde será, en todo caso, a esa comisión paritaria que forma o Concello e a Xunta de Galicia, ver que solución lle damos á escaseza de prazas.
de Rianxo e tamén a posibilidade de ampliación. En todo caso, non é o Concello, non está na nosa competencia ampliar, poñer personal, daí hai que miralo tamén ben e non nos corresponde. Nos vamos colaborar no que faga falta, estamos pagando, como lle dicía antes, 90.000 euros cada ano precisamente por iso, pero a responsabilidade de ampliación, de poñer máis personal ou de buscarlle unha solución ou de empezar a planificar, pois igual un segundo elemento, non nos corresponde a nos, corresponderá dentro desa planificación que reiteradamente nos di a Xunta que planifica o desenvolvemento en clave comarcal de algunhas cousas, pois tamén é o desenvolvemento en clave comarcal de algunhas outras actuacións. Desde logo, a ampliación corresponde ao Concello, ou, perdón, ao Consorcio. O Concello que vai facer é colaborar e intentar buscarlle algunha saída. Difícil para un lado, porque se escolleu ali. Igual nese momento era mellor outro, está ali. Hai épocas nas que efectivamente hai menos alumnos, pero neste caso sí que hai unha lista de espera que haberá que intentarlle dar solución e a ver como nos embarcamos un e outro. Pero embarcamos xuntos, non no pleno de Rianxo nos atacan a nós por unha cousa que evidente non nos corresponde. Quero ser máis preciso co tema dos vinilos. Os vinilos hai uns vinilos que se colocaron e outros que non se colocaron, vale? Os que colocou o Concello de Rianxo están ben. Os que colocou aí ese ano están ben e sustituíronse vinilos anteriores que estaban mal colocados. Quedaron algúns ventanais sin colocar, que foi a persoa, un empresario local, que foi hai cousa de un mes aproximadamente a tomar as medidas para colocar vinilos non nos que estaban mal, senón nuns ventanais que xa non nos tiñan. Entón hai tres ventanais. Hai un sitio onde non nos colocaron de fábrica, que foi onde os colocou a empresa hai ano e medio, 2 anos, unha empresa, Valglass, creo que se chamaba en concreto, de Vigo, que veu colocalos e os colocou ben. Cando veu, detectou que había uns cuantos que estaban mal colocados, causando, polo modelo que usaban, o efecto contrario, pero non nos colocou o Concello. Eses estaban colocados de antes de fábrica. Valglass veu e colocou vinilos onde non nos había, e vinilos sustituiu uns que estaban mal colocados, causando ese efecto de calor aos nenos. Eu a idea que teño, e tamén me podo convocar ou equivocar, é que despois desa colocación deses vinilos, que as aulas que teñen os vinilos que colocou o Concello hai 1 ano, 2 anos, pola empresa Valglass, que están causando o efecto correcto. Esa é a idea que teño. Ademais, pero vamos a ver, é que correcto, pero estou dicindo, pero por favor, se me deixas rematar, che digo, eso foi, e é o que estou intentando, e acabo de dicir unha vez, que hai 1 mes que foi unha empresa a tomar medidas porque aí non nos sabía, nin por dentro, nin no fora. Bueno, hai 1 ano estamos discutindo coa Xunta e este non é apartado de discusión e logo dis que non te dou palabra, pero usas un apartado que non toca para vir debatir comigo, entendes? E sobre unha cousa, non é 1 ano, hai 1 ano que estamos discutindo a quen lle toca colocar. As aulas tiñan que ter vinilos e as aulas da liña azul o que tiñan que ter é un sistema de climatización. Non é normal que se saca adiante un edificio que bota desde o ano 2007 funcionando aí e que non teña 11 anos despois calefacción ou un sistema de aire condicionado de climatización e non estaríamos falando dos vinilos, estaríamos falando do sistema de climatización que se lle pediu a Xunta, porque esa instalación é unha instalación estrutural e non lle corresponde de ninguna maneira ao Concello de Rianxo facela. De ninguna maneira, deberían vir de fábrica. E entón, eso estaremos todos de acordo e hai que pedirlle a quen lle haxa que pedir. Vinilos. Hai 3 tipos de vinilos, uns que se colocaron mal de fábrica, que se sustituíron boa parte deles, outros que non tiñan na parte de atrás, que se colocaron pola empresa Valglass que pagou o Concello, que están funcionando. E hai uns terceiros vinilos que vai pagar o Concello outra vez, que veñen en marcha e que son para esa zona que menciona usted. Usted di que 1 ano, pois eso. Agora, hai un mes tomaron medidas. Claro, pero bueno, o que interesa é que o Concello pague, efectivamente. Nós xa sabemos, eso xa sei, que o que importa é que o Concello pague e chinchar por aí, por esa historia. Ben, tomamos nota da área recreativa do Cabo Maneiro. Polo tema do viveiro empresarial, estamos agardando un informe da Xunta que nos dé autorización a ter esas prestacións desde a Lei de Modernización e de Racionalización da Administración Local.
aprobaron en Madrid, as tarefas a maiores que poidamos facer os concellos ou que non corresponden por lei están tasadas. Creo que en dúas ocasións se pedía un informe á Xunta de Galicia, a Dirección Xeral de Industria, preguntándolle se o Concello podía exercer esa actividade de emprendemento. Entón, tan pronto chegue, creo que ainda non chegou ese informe pedido a Dirección Xeral dándonos o parabén. Eu creo que a día de hoxe non chegou. máis documentación. Bueno, pois eso, que está pendente de, efectivamente, de que haxa unha utilización. Eu, que queren que lle diga, eu son partidario de non ter que exercer de poder exercer directamente sin necesidade de consultar a ninguén esa actuación, pero os servizos xurídicos pensan que necesitamos un permiso expreso para exercer o labor de emprendemento, entón está agardando un pouco a ordenanza do viveiro empresarial precisamente iso. Tomo nota do Barral, do Espello e da Rúa das Barreiras. O Calexón do Xudeo penso que xa está encamiñada, creo que en 10 días aproximadamente estarán facendo diferentes actuacións no Calexón do Xudeo e sobre todo no enlousado e adoquinado do casco de Rianxo para ir arranxando cousas. O das ratas estáse falando coa empresa, está indo directamente a zona donde se lle reclama para intentar incluso falar cos propietarios para ver que medidas poden tomar in situ para un pouco ser máis precisos e non perder o tema dos ratos. É un tema complicado, un tema que leva o seu tempo. As ratas desafortunadamente están acostumándose aos velenos, se dá igual o veleno o tipo, é moi difícil atallar esa problemática e ten que intentalo facer. Pasaremos a revisar o tema da WIN que era o da pista. Vale, tomamos nota desa cousa. O luns asínase o convenio coa FAEPAC, o luns na Deputación, para o control de facturación eléctrica. O luns mesmo acudo a asinar ese convenio donde esta fundación sería a que analizaría todas a facturación eléctrica que se fai desde o Concello. Hai tamén encargado o tema da sinalización. Preguntarei en concreto polo curral que mencionaba antes. Pasaremos un aviso ao Patio Castelao, non está dentro das peticións de arranxos que nos manda, ou de retirar iso dali, ou non o ve o director, ou sistemáticamente parecelle ben a convivencia con eso. En todo caso, preguntareille, porque ali estuveron os obreiros no Nadal e a nada que lle diga, pois miramos. Temas de mobiliario da Praia da Torre, temos aprobado dentro do plan de obras a sustitución e a renovación de toda a área da torre. Si usted o que menciona é de retirar os elementos de xogo, algúns xa se retiraron, si, os de si. Bueno, pois, se usted pide retiralos, de todas maneiras, que saiba... Perdón, para puntualizar, eu non digo que se retiren, os que están ahora, en algúns que están rotos, e teñen, pois, son ferros que están oxidados e teñen un punta e demais. Miraremos de retirar, pero aí o que está previsto, está pendente de licitación, é a sustitución completa desa área e a ampliación da área infantil, para a creación na Praia da Torre dunha zona de columpios importante, non? E miraremos de facer. Tomamos nota das diferencias. Asistencias a xuicios obxectivas, xa hai un acordo co Comité de Empresa e a Mesa de Negociación de unha nova redacción para o dos xuizos, donde xa non se dá lugar a partir de, supoño que serán os últimos que virán do ano pasado. Os que están a partir deste ano xa acotan, non permiten esas 6-7 horas. É o tempo estritamente tasado do xulgado, máis un pequeno marxen de viaxes. E xa se tomou esa decisión, ese acordo, e xa forma parte da avaliación da asistencia a xuizos. O sea, que se acotou ese tema que se plantexa, non? E por último, e deixo as seguintes para o final, o tema da área de rehabilitación. A área de rehabilitación foi minguando a parte que lle correspondía de casas e manténdose os gastos da propia área de funcionamento da área de rehabilitación. Hai dificultades
para encomendar outras tarefas distintas das da rehabilitación á área de rehabilitación de tipo legal, é dicir, a todos nos gustaría encomendarlle labores de disciplina urbanística ou determinada área, pero é complicado ir máis alá. E ampliar a área, porque, por exemplo, temos a avenida de Rianxo, que non está dentro da área. Pois esas cousas podémolas ver e crear novas áreas de rehabilitación, de ser o caso tamén a extensión ás parroquias e tal. De todas maneiras, o que os fondos veñen dados por tres partes, Ministerio, Xunta e Concello, e de alguma maneira os criterios de reparto das cantidades que financiamos cada quen e a cantidade en sí ven desde fora. Entón, podemos demandar máis, solicitar máis, ter máis obxectivos e miralo. E ampliar as áreas e incorporar, igual, algunha zona do rural e incorporala aquí. Iso está pendente de que podamos abrilo ou facelo así. Vale, e deixo as seguintes para o próximo día, que teño que analizar algunha cousa das que falaron. Vale, e agora... Sí. Vai contestar algunha... Teño interés en unha concreta. Ali arriba que terreno que lle preguntara xunto a Galiña Azul, habíamos concretado algo, sabemos se é do Ayuntamento? Non é do Concello. Do Concello é estritamente un cachiño que está ali, que pasamos, non está... que temos máis ou menos mantido. Que hai un arboliño que secou e tal. A cousa para aparcamiento, darlle outro uso, porque o algo tampouco que este así moi... Sí, podémoslo tirar e tal. Agora estamos falando... Non sei valorar, que hai non menos... porque o mellor mismo non se pode nin aparcar ali. Hai menos terreo do que parece, porque hai unha parte que parece que ten así pendiente, que non se pode limpar de todo, porque é un pequeno muro de contención que aguanta o muro da señora. Entón, non é só o muro que hai de formigón, sino que ese muro está sostido cun anaco diante, e se sacamos, pois igual o muro se nos ven abaixo. Que algo pasaba, porque se non se aproveitaría desde o minuto 1, sí, pero hai un problema de... Non sabía ni se era do Concello, se era do... Mirarei outra vez, pero estuéramos mirando, e o problema é que se escarbamos moito e limpamos ali, igual se nos ven o murete abaixo da finca. E logo tamén houve protestas no seu día da finca, porque ali hai un dereito de paso entre a escola infantil e esa finca para que lle quedara libre. É unha finca particular e non era nin do Concello nin de tal. Entón, tal. Bueno, público, creo que está o comité de empresa quere dirixirse á corporación. Simplemente dirixímonos Boa noite. Queremos dirixir o pleno eu como presidente do comité de empresa, representando os traballadores e as traballadoras municipais, para manifestar dunha forma expresa o noso apoio á moción que se aprobou hoxe polo pleno con respecto á celebración, ás reivindicacións do vindeiro 8 de marzo. Poñémonos á disposición do Goberno para colaborar na organización das accións de protesta. Pouco máis. Creemos que é importante que desde a administración pública, que somos un pouco privilexiados neste aspecto, temos que manter estes dereitos que nós temos e que os están perdendo en outros sectores, no privado, incluso no doméstico, en moitos outros ámbitos, nos que non hai a mesma capacidade que temos as administracións para garantir a igualdade entre os traballadores e as traballadoras. Por último, unha pequena petición que garanta que o Goberno se comprometa que as mulleres que o día 8 decidan parar durante esas 2 horas non se lles detraiga de ninguna maneira do seu salario este paro. Desta forma, pois, amosar un pouco o compromiso do Concello coa causa. Mais nada. Gracias.
consorcio, chamándonos mentirosos, porque decía que non era verdade, que solamente se apoyaba a aqueles concellos que eran un color político determinado, non sei por que nombrar o PP, porque neste caso o PP, pero da mesma empresa. Nos somos de diferentes colores políticos e temos os nosos servizos como pagamos os nosos impostos. Verdadeiramente sentimos un pouco ninguneados e agradecemos, bueno, pues a exposición que existe no periódico, precisamente decimos que, bueno, que realmente a colaboración é pouco así daquela maneira, porque non van a invertir nada no pagamento, solamente pode ser naquelas que están realmente encerradas as plazas. Entonces, non nos parece normal que despois de tanto esforzo isto non é unha loita precisamente porque sí, estamos nun concello totalmente apartado da manda do goberno central, o sea, sabemos que temos 12 horas de ambulancia, iso é importante. Cando falamos desta conciliación das mulleres, aquí hai unha fábrica de ensino onde tens que traballar varios turnos para ter un sueldo digno, son mulleres. Cando falamos de dereitos sociales, temos unha ambulancia 12 horas, nada máis. Non temos o punto de atención continuada, xa que os nosos médicos atenden 1.600, teñen cupos de 1.600 persoas, por exemplo, pola tarde. É dicir, bueno, é importante eso poñer en valor a Xunta que este centro de día forma unha parte máis da desatención que ten Rianxo. O sea, para a rehabilitación temos que ir a Boiro, tampouco entendemos. E agora a guita é que despois de estar casi 8 meses realmente se nos diga que ten que ser o Concello o que teñe que facer o esforzo. Vamos, é que mañá nos vamos a contestar, evidentemente, porque Julio Otero xa nos chamou e dixo, bueno, non é a mesma que expuxo ali e dixo, bueno, realmente non ibas a facer nada, non ibas a facer nada. Ese é o que dos cerros de Úbeda. Entonces, bueno, eu agradezo que nas comisións que haxa pro centro de día se nos incluya e tamén agradecemos o esforzo que se está facendo, porque, bueno, sabemos que se está traballando en ele. Bueno, máis nada. Eu só quero, para contestar e rematar, sí que quero expresar unha das partes positivas da xuntanza de onte tamén, é que os 4 grupos que estamos aquí representados, os 4 voceiros e por unanimidade, se quere apoiar. Estamos dispostos como Concello a explorar todas as instancias posibles para ter ese equipamento, para ter o equipamento do centro de día. Entón, quero quedar con esa parte positiva, é dicir, a nós sí que nos tedes gañado, entendes? Que igual o eco non chega a Santiago, pero sí que hai un compromiso da Deputación que pretendemos explorar ao máximo, que os 4 grupos estamos unidos tamén para esa reivindicación e para darlle solución. Entón, eso tamén é importante. A Xunta onte quedou en acompañar, polo menos non pecha as portas e abre o diálogo. Esa é a parte positiva, que igual non enche de todo, pero é a parte positiva coa que nos temos que quedar. E, sobre todo, o apoio que hai unánime e o desexo de traballar en conxunto e o apoio a diferentes negociacións que se están facendo para adquirir ese equipamento. É dicir, que queira ou non en Santiago, axuden máis, axuden menos, comprométanse máis ou se comprometan menos, si que hai unha vontade unánime do Concello e expresada pola nosa visita onte e por mocións que aprobamos aquí e por intervencións que estamos tendo de sair deste asunto, con unha cousa positiva que é a adquisición. É un momento de discreción, é un momento que sabedes que estamos valorando diferentes opcións e algunha delas que está así, que non depende de nós que nos dean ou non a audiencia, pero que estamos barallando varias opcións e que estamos intentando chegar a bo porto coa compra de algún equipamento. Cando sexades, seredes as primeiras en sabelo, e nos menos, pero que eso se está traballando e hai unha decisión destas persoas que están aquí en facelo, non? Vale, eu creo que un pouco é esa mensaxe. Vale. Claro, pero... Me gustaría, se podo, 2 minutos. Estable e que se dixera que opción das que tres que se barasan se iba a levar a cabo. Pero a Diputación tampouco sabíamos nin o que iba a aportar a Diputación, non se había falado máis que ese día aquí, non sabían, entonces
que eu non defendo a Xunta cando non a teño que defender, non a defendo, pero tamén cando teño que decir o que é. Nós estamos todos a favor, dentro de día fomos todos xuntos impulsando o mismo proxecto, pero tamén se nos dixo que concretásemos o proxecto. Non se lles quiso nin desvelar por parte nosa, así o fixo, decidiu o alcalde, nós o apoyamos, cal era o sitio onde se iba a realizar. Se lles deu pistas e tal, e se lle puxo a disposición medios para poder valorar se ese sitio iba a poder facelo, porque tamén se nos cometemos a unha compra de un lugar donde despois realmente non nos van a dar os permisos de poder construir aí, menuda historia. Entonces, creo que salimos todos en que vamos a ir próximamente con xa papeles, con levar de proxectos, e o que non se pode dicir é que tamén que foi unha valoración negativa, porque non me extraña que se salimos dicindo eso todas as veces que vamos ali, cando ca Diputación non se volveu a falar, nin se tomou contacto, non sabían se era o 50% ou que de canto 50% que se comprometeu a Diputación, se non sabemos nin a canto ascende o centro de día que vamos a facer. Entón, se vamos con esos mensaxes negativos, é tamén normal que se cansen de nós e digan, oiga, veñan con proxectos, traen papeles, traen feitos. Non sei se me estou expresando o que quero decir. Non é unha cousa de decir que sí, que estamos apoiando todos, que cando non dan, eu son a primeira que digo, pois deberíamos apoiar máis. Ou non estamos de acordo co método que din, pero hasta que lle levamos un proxecto dixeron que non iban a valorar. Pero que lle levemos, que fagamos, nós tamén de ver se lle levemos cousas. Entonces, alcalde, eu creo que tamén que non estou mentindo o que estou dicindo. Sí, pero bueno, é matizable tamén. Eu estou falando en xeral do apoio da corporación, tampouco é cuestión de discutilo e tal. Proxecto algún teñen, tampouco lle dan viabilidade que teñen ali, ben o vimos, que tiñen o do Instituto Marina, quero dicir que podían decir, este sí. Non lle dixemos, nin sabíamos as plazas que pedíamos antes. Entregaslle un proxecto. A ver, o vocero de Eixo en Común foi o que lle dixo máis ou menos tamén, valorou o número de plazas, non levábamos nada fijo. Bueno, a Diputación... Tamén, sei aquí. Está aí publicado, está elaborado con goberno. En todo caso, é iso. Se o dixo está mentindo. Pero se o dixo que está grabado aí. Claro, se o dixo está mentindo, eu son a primeira que o critico. Se dixo eso está mentindo. No, pero a cosa non vai contigo. No, pero tamén quero que vexades que non isto. Se dixo eso, en ese contexto... Nós agradecemos o apoio por parte vosa, porque máis ides en contra da vosa línea política, do vosso partido. Con relación ao proxecto, teñen o proxecto que son 48 plazas no centro de día e a mitad de centro de noite. Xa ten un proxecto ali que estaba valorado en 475.000 euros e iso se lle presentou da outra vez. Non sei se lo presentaron. O ISM. Si pedimos outro día esas plazas, e onte non sabemos cantas plazas necesitamos, alcalde, entonces temos un problema aquí. O problema está, sabemos, mira, eu estou intentando sacar a parte positiva de onte, eu creo que máis ou menos todos a temos, e a nosa unanimidade e de que ali quedaron de abrir e de manter esa liña de diálogo e facer. O que non se acabaron de comprometer é unha parte. Tampouco a Diputación sabemos e non estamos Claro, tirando pero, contra eles, pero que tamén Vanessa, están a Diputación, a ver, a diferencia é que a Diputación, sin saber o importe, sí que comprometeu dinheiro. Despois, xa o veremos. Hai unha negociación. A ver, eu é que... Unha pregunta, lle dixo un alcalde, dixo 50% ou dixo unha cantidad? Un portavoz de unha cousa, sí, porque de outra, que estamos chamaron arriba a dándolle voltas ao que non debemos, pero bueno. Estamos aquí a perder o tempo. Ben. A ver, disculpa a mí un momento. Eu quero quedarme co positivo do alcalde e nada máis, que non vou entrar en debates porque entonces sí que vamos a acabar mal todo, pero sí, o que está con tus amigos, exactamente. Que queremos centro de día, que vamos traballar xuntos polo centro de día e que hai unha ubicación que no momento que podamos ter a reunión cos propietarias dese, poderemos falar e dicir unha cousa concreta.
mentre non se produza ese efecto, non debemos, nin queremos tampouco anuncialo, nin deixalo de anunciar, para ter presións de ningún tipo ou que incluso podan hasta cambiar o valor do que viñan falando. Entón, agora hai unha idea que todos apoiamos e todos nos gustou esa opción, cando podamos concretalo, falalo e dicilo, mira, pois esta opción é correcta, aquí está, avante con ela, e nos sentamos. Entón, nese momento, collemos presidente da Deputación, volvemos á Xunta de Galicia, volvemos a non sei que, aquí caben tantos na planta de abaixo e deixamos unha reserva na planta de arriba, vale? Entón, eu creo que é a parte que debemos facer. E agora non debemos ir moito máis alá, porque non depende de nós que podamos falar por unha reunión que ainda non tivemos, que todos temos ganas de tela, moitísimas ganas, e que podamos. Permisos, que quedamos tamén de falar cos técnicos que non ten o permiso para despois tamén, porque se vamos a falar dunha reunión e despois non se pode facer ali dentro de día, de que nos vale. O sea, que hai varias cousas que o alcalde está traballando en elas e que nos estamos co alcalde apoiando, pero que tamén se sepa... A ver, e vamos intentar concluir. Sí, bueno, e vai por aí. Entón, que estamos nesa línea de traballo, que desde aquí vamos a intentar dar solución e que buscamos ter ese contacto con esas persoas a quen queremos dirixirnos. Unha vez teñamos o seu ok, será o momento en que busquemos financiación, que saquemos os planos que xa temos do edificio, vexamos a súa posibilidade de adaptación e busquemos a axuda de todas as institucións posibles, incluída, volveremos outra vez a Xunta. Volveremos o noso proxecto e tal, iremos con eso. Dixeron, cando teñades eso, vindes. Bueno, vale, veña, gracias.